Vídeo longo, xa o aviso. Pousado o teléfono a escoitade se vos interesa todo isto da saudade. Vou traer un filósofo que morreu hai cousa dun ano, que é de orixe escocesa. E hoxe repaseino así un pouco e todo me cadrou. É de orixe escocesa. Comparte raíces culturais con Galicia. Eu agora caín na conta de que el tamén está falando de saudade, aínda que non usa a palabra. Alasdair MacIntyre, como sexa. Necesitamos filósofos galegos como Ramón Piñeiro, que o sei pronunciar ben. Por orde, eu teño esta interacción en redes con este paisano de Carballo e empezo a pensar no da fragmentación do pensamento, a fragmentación das identidades, porque é moi real que as persoas se fragmentan. Isto xa no século XX xa o fala Erich Fromm, como imos fragmentando a nosa identidade. Isto, se imos a neurociencia e a psicoloxía, tamén é algo que sabemos que pasa. O noso cerebro consigue fragmentarse así. A idea da filosofía xa no século XX xa viña por aquí. MacIntyre fala desta fragmentación. El diríanos algo así como que o individualismo e o utilitarismo rompen ca saudade, pero el non fala de saudade. Rompen, por exemplo, ca moral común. Non existe esa moral común. El fala de como rompemos cas tradicións colectivas. E isto a min sí que me parece moi interesante. E hoxe xa era como, aí ben, a saudade. Non emana do pasado, nin se albisca no porvir. Non é serva do tempo. A tradición non como a gaita, pandeireta e todo. Senón realmente como a vivencia en comunidade. Eu este ano na Carroa, en Oza, que é unha ruada, si, ten que ver coa tradición. Cheguei e había moitos nenos pequenos. Dá a casualidade que moitas persoas do noso grupo están nesa idade de ter fillos. E daquela cheguei e estaban ali cos nenos, non? E despois comezaron a vir mulleres cos netos, xa máis grandiños, e chegou unha de Sofán que ten 102 anos, que aínda nos tocou a pandeireta. Era esa visión de comunidade. E despois ian tocando, eu sempre son moi observadora, e a xente estaba falando, pois viñan unhas de Anxerís, veu unha, ai, canto tempo hai que non te vexo. No día seguinte foi a ruada do San Xoán en Carballo. Eu fun este ano porque na Carroa dixeron, ben, que botamos unhas bailas en Carballo. E daquela había un grupo de xente. Créase o torreiro porque hai xente vendo. Veñen ver. E xa non era aquela ruada que é o que a min me gusta. Onde bailes ou non bailes, toques ou non toques, estás en comunidade. A min isto, como observación, parece moi interesante. A tradición compartida versus a tradición admirada e exposta. Vou co tema. Que nos diría MacIntyre? Que vivimos entre fragmentos. Por exemplo, hoxe, diría el, seguimos falando de xustiza, de dereitos, liberdade, igualdade, dignidade. Pero perdemos aqueles principios morais que son comuns. Falamos, por exemplo, desde tradicións distintas ou desde puntos de vista distintos. MacIntyre fixo, por exemplo, unha crítica á universidade actual.
como durante o século XX, e isto conecta moito co Byung-Chul Han, cando di, están dando aulas na Universidade Xan e Pericán. O profesorado de universidade, de algunha forma, tamén entra en iso que eu chamo endogamias. Todo se fragmenta. E daquela, parece que ti non podes falar, e aí é onde eu son random de pacotilla, non podes falar cunha base antropolóxica, cunha base filosófica, cunha base historiográfica. A ver, fragmentase, mas isto non fai sentido. Somos un todo, a sociedade tamén é un todo. Pero créanse uns campos que non te metas porque isto é o meu. E eu ali non me meto porque isto é o seu. Ele aquí tamén fai unha crítica a isto. Logo falamos desde tradicións distintas, efectivamente, e desde puntos distintos. Por exemplo, eu cando falo do tempo, na miña mente sempre está o tempo aristotélico. Para min, como tamén filosofía de base, a min encáixame. Logo, aí entra cando debato, e sempre hai un momento que o debate ten que ser conceptual. Cando ti falas de tempo, de que estás falando? Cando eu falo de tempo, de que estou falando? Unha cousa que di MacIntyre é que o discurso actual é irracional e, de feito, ele critica moito a emotividade, porque non é que a emotividade estea mal, pero como as seres racionais, se deixamos de usar o razonamento dunha forma así correcta, domínanos o cerebro emocional. E aí é onde digo eu, volvémonos unha sociedade infantil, de reacción. E a busca de validación inmediata tamén te leva a ser reactiva, a reacción inmediata, a non valorar. E isto afecta en todo. E el sí que fai esta crítica, di, o discurso actual é irracional e incapaz de recoñecer que é irracional. Cando eu onte teño, onte, esta interacción e a persoa ven e fala de, que eu teño anotado, transición, menciona a Franco, capitalismo, redes sociais, fondos de investimento, fascismo, mulleres, tratado de Maastricht, trae a Saramago e a Benedetti e esa persoa ten un pensamento fragmentado. Aquí hai un montón de conceptos que se ti os interrelacionas podes ter un discurso intelectual e erudito. Mais a persoa chega a un punto que di isto non é o debate, isto agora non importa, non se pode traer o fascismo, aínda que o trouxo, vémolo. Porque cando ti queres ter unha conversa e colles todo iso, colles o fragmento, e dices, espera, ahora imos falar disto para podelo conectar aquí, a persoa daquela é reactiva. Para acabar, un saúdo é reactiva, corta dunha forma reactiva. É esa emotividade que critica MacIntyre. É dicir, non és racional, soltas cousas que é pensamento fragmentado e és reactivo, desde a emotividade. Bueno, eu creo que se entende. E aquí é onde MacIntyre comeza, para min, a falar de saudade. Diría el que ninguén entende quen é separado da súa historia, da súa continuidade e das súas prácticas. El fala da práctica. Ti tes que falar de liberdade e practicala, de xustiza e practicala, de amor e practicalo. Aquí podo falar, volver sobre Erich Fromm noutro vídeo. Mais hoxe, esa fragmentación, falo de xustiza, pero logo na miña vida cotiá, e cometo moitas injustizas, non pasa nada.
falo de amor, explico moi ben, pero logo eu, os meus vínculos tamén son historias soltas por aí, totalmente fragmentado, non os integro na miña vivencia e, por suposto, non practico o amor, que é algo que se dá. Un pouco así con todo. E aquí, para min, entra a saudade. Ninguén entende quen é se separa da súa historia e da súa continuidade no tempo. Non emana do pasado, nin se albisca no porvir. Non é serva do tempo. A túa vida é unha continuidade. Unha continuidade de ti facendo cousas. E tamén de acontecementos que escapan ao teu control. Mas a saudade levaríate a actuar. E ti poderías comprenderte nesa continuidade. De ti mesma. Ramón Piñeiro. Aí estaría a base da filosofía. Es ti, nese mundo interior que tamén fala Ramón Piñeiro, comprendéndote a ti mesma. E el fala de práctica. Práctica. Cando eu outro día falo de Memorias dun neno labrego, e busco, fago como unha pequena viaxe filolóxica e filosófica pola palabra memoria, chego a 3 deidades: memoria, música e práctica. E, dixo eu, é curioso que unha sociedade que ten a saudade como que entra dentro desa base filosófica do mundo galego-portugués, poñamos agora tamén escocés, porque el si fala da práctica. Pois é, cando menos curioso, non? Que a palabra memoria poida ter un contido na evolución da palabra, un matiz en Galicia que poida non ter noutras linguas que teñan a mesma base, a mesma raíz etimolóxica. Claro, cando MacIntyre, de orixe escocés, fala da práctica, eu aí xa o vexo. A práctica da xustiza, do amor, da liberdade. Esa deidade que para min si nos fala de saudade. A saudade podería, según eu, todo isto estou non dicindo eu, ter que ver coa memoria que el mesmo di, MacIntyre, é dicir, non somos separadas da nosa historia e da nosa comunidade. Non nos podemos entender. Se Ramón Piñeiro di filosofía nosa trataría de entendernos, MacIntyre di non podemos entendernos sen a nosa historia e sen a comunidade. El diríanolo así. É da práctica. A ruada, que dixo eu. Eu estou en comunidade e fago a práctica da tradición, aunque non baile, nin cante, nin toque. Tradición de Castelao. Non a tradición como o tradi, senón como a tradición comunitaria, esas tradicións de xuntarnos, case como ritos. Que o son? Eu aquí xa encontrei en MacIntyre a saudade e, ademais, todo me cadra. MacIntyre falaría das virtudes. A virtude, en filosofía, é como unha excelencia humana de carácter, de carácter creo que é, non carácter como a mala hostia, senón carácter como aquilo que te caracteriza como a ser humano, que nos leva a vivir de acordo co ben. E o ben require da moral compartida. MacIntyre volve ca práctica. Ele insiste moito na palabra práctica. Práctica. E que é saudade. Para min, agora xa o vin. E xa non mo quita ninguén da cabeza.
Daquela, di el que aprendemos participando en prácticas compartidas. A xustiza apréndese sendo xusta. O amor apréndese dando amor, coidando, preocupándose. O amor, cando Ramón Piñeiro describe os distintos tipos de amor, a comunidade, sí, ese coidar da comunidade, sería para min unha forma elevada de amor. E aí aprendemos o amor. Cando eu vou poñer este exemplo porque é moi meu, eu vou á Carroa, eu levo unha empanada. Sí, e aquí saio do consumo en masa como a ocio para ir ao ocio comunitario, o ocio que nace do afecto, que nace da tradición. E compro unha empanada de polvo que me valeu 40 euros. É máis cara que o consumo en masa, pero é saudosa. Nace do amor, nace do afecto, nace de vivir en comunidade. MacIntyre tamén vai a Aristóteles para falar do telos. O telos é o teu propósito de vida. E el fai unha crítica a que non hai unha idea común do que é unha boa vida. E, de feito, hoxe unha boa vida ten moito que ver co superficial. Ter un bo traballo, ganar ben, ter unha casa mellor. Pero, cando falamos de moral, isto é secundario. Unha boa vida é unha vida, ou debería de ser, na que ti practica a virtude. E logo eres afectuosa, eres xusta, eres libre, traballas pola liberdade, e isto require desa vida en comunidade, desas tradicións compartidas. E é aí que se practican as virtudes. É aí que se practica a moral común. Iso é unha boa vida. E hoxe a boa vida ten máis que ver con que a cantos festivais vou ir no verán, se vou viaxar a 2000 kilómetros ou a 2, se cambiei de coche antes de que pasasen 5 anos, e de canto gano, é iso. Pero iso é só unha boa vida que nos vendiu o sistema. Sen pensar na nosa parte humana, nese telos aristotélico, de cal é o meu propósito, cal é o propósito dunha vida. E aí, claro que a xente racha ca moral. E sí que hai discursos de xustiza, de liberdade, de amor, de igualdade, de non sei que, en persoas que non practican. E se non practican, non son saudosas. A saudade é un estado que nos leva a practicar a nosa virtude. MacIntyre di que a sociedade individualista fragmentada, a persoa está fragmentada, a sociedade está fragmentada, pérdese a continuidade narrativa. Primeiro pérdela ti, a continuidade narrativa da túa vida. E perdemos a continuidade narrativa tamén como a comunidade. Porque isto penso eu, non? Como se narra a nosa comunidade? Nárrase coas vivencias compartidas, coa tradición, non a gaita, senón coa tradición. Aí narramos o país. Aí faise país, facendo as nosas vidas. Temos que comezar, non por nós. Sempre estamos buscando sentido a nosa vida para que teña narrativa, ou debemos estalo buscando.
Eu, cando decido que quero traballar de operaria, unha cousa que me quero comer a cabeza, non quero poñer o intelecto ao servizo das empresas e do capitalismo. E teño esa crise da que falei aquí moitas veces e vou buscando unha narrativa. Estas cousas eran as que a min non me cadraban, a min como a ser humano, e creo unha narrativa que lle dá sentido. O ser humano sempre fai isto. E isto permite que a miña memoria, como a memorias dun neno labrego, non estea fragmentada. Non sexa, é que aquí as cousas non funcionaban e, fixen así, senón, aquí, algo non estaba funcionando e eu fun tomando decisións. E mira, isto todo faime sentido porque eu aquí pasaba isto e aquí fixen isto. Sí, e creo unha narrativa de vida. E que é tempo fondo. Non emana do pasado nin se albisca no porvir. Non é serva do tempo. É unha narrativa que non é serva do tempo. Eu creo que se o escoitades, vos mesmos podedes ver como non hai pasou isto, fixen isto e pasou isto. Non, era todo eternidade. Todo mentras pasaba. Pero había práctica. Todo o tempo había práctica. Todo o tempo vas buscando respostas sobre ti mesma. Todo o tempo vas facendo filosofía. Desde a saudade. E MacIntyre tamén fala desa continuidade narrativa. A persoa, según MacIntyre, deixaría de verse como parte dunha historia e tamén comeza a verse fragmentada. A súa propia historia está fragmentada. A propia persoa non se ve parte da súa historia. E isto é así como moi heavy, pero é certo. A persoa individualista, botada ao utilitarismo, que mesmo te utiliza a ti, deixa de verse parte da súa historia, perde esa continuidade. Está fragmentada. Olla aí, a veces, partes súas están nunha historia na que a persoa non practicou. Non foi xusta, non fixo esa comunidade, esa veciñanza, non foi afectuosa, non coidou, non decidiu desde si que facía en cada momento, entendéndose, esa comprensión íntima de si mesmo, na historia, por exemplo, contigo. Logo, está fragmentado. Aí hai algo que non pode colocar na súa historia. É así, a persoa sinte que non fai parte da súa propia historia, senón que a ten perdida por aí. Como comunidade pasa un pouco igual. As persoas comezan a ver que non fan parte de todo iso que din, por exemplo, aquí en Galicia, que din defender, protexer, que non fan parte. Vou á ruada. Eu vou á miña carroa, levo a empanada, a fulanita, outra ben, sí. Hai unhas persoas tocando, outras tal. Eu non estou mirando, eu fago parte. Estou falando, vou, despois botolle unha baila, despois ven non sei quen, voulle saudar. Sí, fago parte, estou na eternidade. Fronte á ruada, esta de vila e de cidade, onde hai xente que crea un torreiro porque o rodean a mirar, son espectadores da súa propia tradición, neste caso máis baile música, pero son espectadores, non están practicando, non están hoxe facendo
o que diría Castelao, habitando a tradición, habitando desde esa eternidade. A práctica comunitaria, así como a túa práctica individual na túa vida, pero esa práctica comunitaria conecta co telos aristotélico, sí? Co teu obxectivo de vida, non? A boa vida está aí. Mais o sistema vendiu-nos outra boa vida, que ten que ver con producir e consumir. E MacIntyre, para min, tamén está falando de saudade. Que teña orixe escocesa, de repente, tamén me conecta, non? Como as culturas, que diría Ramón Piñeiro, que teñen creación propia, teñen unha filosofía tamén propia. E esa conexión, esa orixe celta e todo, que el non fala desde aí, todo o contrario, el fala desde Marx, desde outras correntes filosóficas. Mas a persoa, por un tema ontolóxico e de tradición transmitida, parece que tamén fai a súa filosofía desde a saudade e que a vai describindo. Pode ver a sociedade, o problema, non? Século XX, desde a saudade. Non o sei, mas a min cádrame ben. De algunha forma, é como que as persoas efectivamente separan eses valores e o discurso da práctica. Aí hai unha falta de virtú, porque a virtú en sí é a que te leva a actuar de acordo cos teus valores, e tamén en comunidade cunha moral común que se perdeu, ou que se vai perdendo, vaya, que tamén está fragmentada. Mais ben, hai como morales endogámicas, e aquelo colectivo é común, pérdese. E daquela, sí, non hai práctica, pérdese a virtú, pérdese a saudade, pérdese a potencia creadora, ti como a persoa, e perdémola como a pobo tamén. Perdémola, e por iso seguimos falando de cousas de hai 100 anos, e seguimos, en vez de creando, modificando no que xa hai. E iso, desde o punto de vista cultural e lingüístico, en Galicia, pois ten as súas consecuencias. Non fai falta que diga que hai unha perda lingüística, que isto é claro, e que ese indicador ten que falarnos dunha perda cultural. Vivir desde a saudade é vivir, que ao final podémoslo ver, non? Na filosofía do século XX, como se nos viña anticipando. E todo iso. É bastante interesante o de MacIntyre.